Que pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Fran Velo, avezado guionista de programas como Land Rover ou series a TVG como Mareas Vivas e especialmente coñecido por ser o flamante baixista dos Lacazans e dos máis grandes, os Herdeiros da Cruz. O bo de Fran vai nos falar de cine de artes marciais, unha actividade coa que ten unha forte vinculación dende cativo grazas ao cinema. Así que imos con As 5 de Fran Velo. Bueno, Operación Dragón para min é a peli de artes marciais por excelencia, non? É a primeira peli potente que vin de artes marciais, collina no videoclub e a vin na casa, porque meus pais tiñan vídeo moi pronto, debía ser a primeiros dos 80 e tal, e me fascinou a peli e a figura de Bruce Lee como maestro de Kung Fu e como actor, como personaje, non? En sí. E Operación Dragón é a súa obra cumbre, a súa última obra que se estrenou ademais despois de morto, xa uns meses despois, é a que ten máis presuposto e máis cuidada e é unha pasada estéticamente, toda a estética aos 70, con ese Gene Kelly, o negrito que ten o pelo micrófono, toda esta estética que traía tamén o americano e todo, dos anos 70, non? E hai imaxes icónicas, como por exemplo eso, a imaxe que trascendeu de Bruce Lee para sempre foi a de o combate final contra Han, onde lle deixou onde sale co torso desnudo e cas garras de Han marcadas sangrando por a cara e por os abdominales e tal. E iso, cando ves unha imaxe de Bruce Lee, sempre ves esa. É potentísima. E a mí marcoume e a partir de aí me aficionei ao género e fun revisando e vendo máis pelis, todas as pelis de Bruce Lee, pero se teño que escoller unha de Bruce Lee, Operación Dragón. Kill Bill, bueno, dos últimos anos é a gran peli de artes marciais, o sea, eu ese xa vin no cine cando estaba en Coruña estudiando audiovisuais. A mí xa me gustaba Tarantino, desde Pulp Fiction, e Jackie Brown, sabía que ele era un amante do cine de artes marciais, pero vamos, cando vin Kill Bill, vamos, estoupoume a cabeza. Os dous somos fans de Bruce Lee, que eu hasta tiña me suscribín á revista Bruce Lee, que non sei se sabe moita xente, pero ao finais dos anos 80 ou así había unha revista que era solo de Bruce Lee, estaba suscrito á revista Bruce Lee, que só falaba de Bruce Lee, imagínate. Tarantino sei tamén é fan de Bruce Lee e xa ves a peli que o personaxe principal de Beatriz Quito viste gran parte da película o famoso mono de Bruce Lee amarelo con a franxa negra que é o que sacaba Bruce Lee na peli Juego con la Muerte, a última peli que non chegou a terminar e que se estrenou con planos de outra xente. E Kill Bill é unha pasada porque o cine de Tarantino, cos seus diálogos, cas súas tramas, cas súas historias, encima con unha belleza estética e visual tremenda, un mogollón de acción, unhas superheroínas e supervillanas, onde casi todas as protas son femeninas, excepto un par deles, pero casi todas as que se enfrenta son mulleres. Incluso recuperou a figura de Daryl Hannah para facer da Bamba Negra, que xa me gustaba en 1, 2, 3 Splash, e vela xa cuns anos máis e que seguía mantendo o encanto e con esas combates entre elas e tan malas, malísimas, e é brutal. Por eso Kill Bill para min é das favoritas dos últimos tempos de artes marciales, é unha peli de artes marciales con mayúsculas. Bueno, Karate Kid xa me pillou, pois cando se estrenou foi no 84, me pillou con 11 aniños. Esa peli, se xa te gustan as artes marciales, xa me empezaban a picar o gusanillo con Operación Dragón, cando xa aparece unha peli de artes marciais onde o prota é un rapaz e que, digamos, dunha forma se venga daquela non se coñecía o concepto de bullying, pero era un bullying en toda regla e onde se venga dos compañeiros de colexio ou de instituto que están facendo a vida imposible aprendendo artes marciais para darlles estopa. Eu quero ser el, quero ser Dani Laruso. Foi o que me induceu justamente esa peli a practicar eu artes marciales, que empecé así con 12 anos, e foi velo e decir, eu tamén quero, non é que sufrira bullying, pero bueno, sempre había algún abusón, algún gilipollas no teu instituto, no teu colexio en aquel caso, en GB. E entonces pois me metín en clases de artes marciais, estuve
Empecé con Juan Hombre e despois con alumnos de Juan Hombre practicando un arte marcial que se chama o Senchipai, que inventou Juan Hombre mezclando ninjitsu, kung fu e karate, e logo pasei a taekwondo tamén. E foi iso a chispa de Karate Kid. Eu tamén quería un sensei que me elevara a outros planos existenciais e de coñecemento personal, pero en realidad a repartir hostias, que é o que quería. E Karate Kid é brutal. Despois dixen que me identificara con Dani LaRusso, pero ahora resulta que descubro en Netflix Cobra Kai, que é un pedazo de serión que flipas, e aí xa lle deron a volta a todo, justificaron incluso o típico que se di, ni los malos son tan malos ni los buenos son tan buenos. Dani LaRusso resulta ser bastante pedante e idiota, e non recordo o nombre, pero o chaval, o rubio, o que era o malo na anterior peli, en realidad é co que me sinto identificado ahora, incluso dito por o meu fillo, o sea, que me decía, este tío me recorda a ti, porque é un inmaduro que vai escoitando rock no seu Mustang aí a toda leche e que non se safa con digamos, a modernidade e tal, e ese punto fai que genere ternura, incluso se enfrenta ao seu sensei, que era o malo malísimo en esta propia serie, porque realmente non era tan malo, simplemente é que de chaval pois estaba dolido, e como pasa moitas veces a esta xente que son abusóns é porque están doídos ou porque o están pasando mal. El lle robará a moza, Dani e tal, e justifica todo, entonces me parece unha volta brutal. Entonces Karate Kid e Cobra Kai ahora, chapó. Bueno, pois si dentro digamos, do cine xa asiático, o que máis me gustou últimamente en este xénero de artes marciais é a peli Zhang Yimou da Casa das Dagas Voladoras. Bueno, en xeral, todas as pelis de Zhang Yimou, non, desa época, Tigre e Dragón, Hero, pero xusto a Casa das Dagas Voladoras é un paso adiante no cine de artes marciais, porque é máis ficcionado, ao mellor, que o da época de Bruce Lee ou de Jackie Chan, o mellor da última época non, pero Jackie Chan non trago moito, pero o mellor falábamos de Karate Kid. Este é máis ficcionado, non? Os personaxes voan e é máis como a mitoloxía da China, non? Da antigua China, pero é que é auténtica poesía visual, os escenarios que buscan, toda a arte, todos os planos, eso é unha gozada de ver, independentemente de que che guste a loita ou as historias que conta, de imaxes son brutais, estou pacha a cabeza porque iso é un poeta visual. E dese tipo de cine, pois destacaría me marcou ese especialmente, a Casa das Dagas Voladoras. Si, despois un pouco saíndome do cine de artes marciales, pero que me encaixa en repartir hostias, é outra cosa totalmente distinta, pero tiña que metela porque é a miña peli favorita de todos os tiempos, non? Ao mellor, se me preguntas outro día, pode estar barallando entre as tres primeiras, sempre estará Toro Salvaxe. Pois é unha peli de Martin Scorsese que lle recomendo a todo o mundo porque é unha pasada, non só é unha peli de boxeo, por iso decía que me salo de artes marciales, porque é unha peli de boxeo e de boxeadores, basada nunha figura dun boxeador que existeu na súa época, Jake LaMotta, que interpreta a Robert De Niro magníficamente, un papelón, unha pasada, e que non só enseña, hai combates, claro, pero a vida de esta xente, non? Que era máis de origen italiano, e se portaban como se portaban os italianos naquela América desa época, non? Hai mafias, hai chanchullos, hai peleas, aparte das peleas de púxiles, hai peleas e salvajadas e mortes e de todo. E se ve a caída e auxe deste boxeador que acabou fatal, gordísimo e, o sea, rexentando un antro e de mala muerte e tal, e acabando, pois, iso, casi que na cárcel, non? Pero é que é loita, en definitiva, e me encanta esa peli, como está contado, que é unha peli toda en blanco e negro, e a xente pensa, e si, axuda digamos, a fixar nunha época ese boxeador, porque é na época en que había só televisión en blanco e negro, pero despois revelou Martin Scorsese que realmente escolleu blanco e negro porque as escenas de combates eran realmente tan sangrientas que podía violentar ao espectador. Entonces escolleu o formato en blanco e negro para suavizar un pouco eso. E é que, vale, teñen sangre, pero que son as mellores
escenas de acción e de combate de boxeo que hubo nunca nin haberá na historia do cine. Como están rodadas, como buscan os planos, hai cousas que son para alucinar. E aparte a historia é magnífica e Scorsese, que é o mellor contando todos estes intrínculos da mafia e dos italianos e de como son. Empatizas con eles, a veces os matarías, pero é unha película non só de loita, sino unha peli de cine con mayúsculas que todo o mundo debería ter e moitísima xente tería que estar entre as súas preferidas porque é un pasadón de película. Golpe en la pequena China. Golpe en la pequena China, esa foi a primeira película que salín do cine e volvín a entrar á seguinte sesión, de tanto que me gustou. E se non nos enfadamos de Bud Spencer e Terence Hill. Chorei moito con ET. Calquera de Ignacio Vilar. Non sei se odiada, pero que atopei moitísima xente que lle parece unha chorrada El diablo sobre ruedas. Bueno, que, caníbales, gustou vos a entrevista? Pois xa sabedes, dadelle aí a todos os botóns que hai abaixo, dadelle a todos, Iso, veña, arrea, que non estamos subvencionados pola Diputación.